Bueno, bons días a todas e a todos. Moitas grazas pola vosa presencia. Hoxe estamos aquí para presentar unha das actividades estrella da Concellería de Cultura, que son as Festas de Ourense, a nosa Semana Grande. Festas que van a comenzar desde o 23 de xuño hasta o 1 de xullo. Son festas que se pretende, que a súa programación pretendemos chegar a todas as edades, actividades infantil, actividades juvenis e actividades para adultos, e tamén intentar chegar a todos os gustos, onde hai un componente fundamentalmente musical, pero tamén hai actividades de teatro, teatro na rúa ou outro tipo de actividades. As festas, como sempre, van a estar en varias plazas e en varios espacios, desde o Xardín de Posío, a Rúa Progreso, en tres plazas: a Praza de San Martiño, a Praza de Santa, a Praza do Ferro e a Praza Mayor. Habrá concertos en diferente formato, formato máis pequeno e formato máis grande. Algunos dos concertos xa se adiantaron os propios artistas e outros son os que vamos a adiantar agora. Teñen un objetivo claro as festas. As festas, o objetivo é que os ourensáns que veñan, que se queiran achegar ás festas, e todos aqueles que non sean ourensáns, que disfruten, que o pasen ben, e para elo vamos seguir contando co control de aforo. Control de aforo por seguridade de todos aqueles que queiran disfrutar na festa, xa que a festa, como ben acabo de decir, é para pasalo ben.